A praia de Coroso, en Ribeira, atópase entre os 118 areais galegos galardonados co bandeira azul. O Concello decidiu volver concorrer este ano para recuperar este distintivo que acredita a máxima calidade ambiental en materia de servizos para os usuarios. Creo que estamos de noraboa. Ao final, a bandeira azul pois é un recoñecemento ao traballo ben feito, pon en valor, pois neste caso, a nosa principal playa urbana, que é a playa de Coroso. É un distintivo que ten nombre, é un distintivo que che coloca no mapa, é un distintivo a nivel nacional que durante a anterior etapa de Manolo Ruiz pois estivemos pedindo, tamén avalados pola Asociación de Empresarios e por entidades sociais, non, que efectivamente creían que Ribeira debía contar alo menos cun distintivo de bandeira azul. Sabemos que é un distintivo exixente, polo que nos solicitan, polo que nos piden, pois servicio de socorristas, pois dar uns servicios óptimos, pero creemos que Ribeira está preparada para dar uns servicios de calidade en todas as playas, especialmente, pois vamos a poñer o foco desta bandeira azul en Coroso, mellorando os servicios, estamos con proxectos tamén de mellora para toda a contorna. Creo que vamos a tratar de dar pois un pasiño máis nesa mellora, nesa oferta turística e tamén de ocio para todos os ribeirenses, como se merecen. Xunto coa bandeira azul para Coroso, o Concello de Ribeira obtivo tamén a finais do ano pasado a bandeira verde de Galicia por cuarto ano consecutivo. Trátase dun distintivo que concede a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático polas boas prácticas ambientais e a conservación da paisaxe.